Despois de case un ano de investigación, a Garda Civil logrou desartellar unha banda especializada en roubos a comercios por toda Galicia. Foi no marco da denominada Operación Blue Hammer. Os axentes do Instituto Armado lograron deter coas mans na masa os presuntos autores, unha parella, aos que se lles atribúen unha vaga de polo menos 51 roubos con forza en establecementos comerciais en nove municipios das provincias da Coruña e Pontevedra, entre os que se atopan Noia, Padrón, Valga e Barro. En el marco de la operación Blue Hammer, desarrollada durante casi un año, se ha detenido a una pareja vecina de Santiago de Compostela implicada en una oleada delictiva que afectó a nueve municipios gallegos, entre ellos Santiago, Ames, Teo, Brión, Padrón, Noia, A Estrada, Valga y Barro. Na investigación, a Garda Civil botou man das propias imaxes captadas a través das cámaras de vigilancia de seguridade de moitos negocios, que permitiu finalmente a identificación dos dous prendidos. O modus operandi era sempre o mesmo: mentres un executaba o roubo, o outro realizaba funcións de apoio loxístico e vigilancia. Gracias a las labores de vigilancia, análisis de cámaras de seguridad y pruebas forenses, se logró detener a los autores. Uno de ellos permanece en prisión desde enero y su cómplice ha sido imputada como coautora de los 51 robos. Los robos cometidos entre mayo de 2024 y enero de 2025 seguían siempre el mismo patrón: fractura de cristaleras y acceso con tapas de alcantarilla, robo de la caja registradora y huida en un turismo azul. La investigación ha sido dirigida por el equipo Roca de Santiago con el apoyo del área de investigación de Milladoiro y coordinación del Juzgado de Instrucción número 2 de Ordes.